señor Villamar, se han comentado diferentes asuntos. Uno de ellos ha hecho referencia el señor de Santiago a esa entrega tardía al resto de grupos de la oposición. Bueno, surgieron complicaciones, ¿no?, a la hora de elaborar estas cuentas para este ejercicio. Bueno, vamos a ver, preceptivamente non existe ninguna data fixada para que se entreguen os presupostos e en este ano moi dificilmente cumplible, porque hai unhas datas para unhas eleccións a nivel de Estado que foron as que foron, non as puxen eu, non as puxo o BNG, nin as puxo o grupo de goberno de Narón, non? Por lo tanto, moi dificilmente podo facer un presuposto con dous datos que para mí son fundamentales, ou empezar a facer un presuposto, e unha delas é que transferencias correntes vamos a recibir do Estado, e por outro lado tamén cal vai a ser a política salarial referida aos funcionarios, non? Ben, eu isto creo que o trasladei nunha xunta de portavoces a todos os grupos para o seu coñecemento, que iso era así, non? Más alá de todo isto, a outra opción que podíamos tomar, que non a quisemos tomar, nin a mí me parece acertada, era prorrogar os presupostos, non? Eu creo que, en todo caso, optamos pola máis lógica e máis razonada, solucionando estes dous temas con dúas suposicións, non? Pero, bueno, outras administracións non os teñen ainda aprobados hoxe, ou están tardando moito máis, ou os presentaron moito máis tarde. E como para min medir e comparar, eu sempre me comparo como estamos facendo con o entorno, non? Houve administracións incluso que os aprobaban en novembro e non foron capaces, os tiveron que trasladar a decembro. Nós creo que os adiantamos un pouco. E creo que tamén mellorou en transparencia, porque ademais todos os grupos políticos tuveron algo máis de 15 días para velos e estudialos. Entre esos 15 días houve unha comisión e houve tamén unha disposición deste concelleiro a reunirme con eles tantas veces como quixeron para falar dos presupostos, dos puntos e das comas, non? Por tanto, en ese aspecto, como todo é mellorable, e eu volvo a repetir aquí, para min, e o dixen no seu momento, o desexable sería ter aprobados os presupostos en novembro. Por que? Porque iso nos libera do problema de ter que prorrogar este mes. É dicir, os presupostos efectivamente se aprobaron en decembro, pero non van a estar, porque hai publicados, e así ese é o sistema administrativo, non van a estar operativos hasta o día 24 de xaneiro, e, por tanto, temos que prorrogar eso. A min eso non me gusta, e creo que para o próximo ano vamos a tratar de evitalo, non? Bueno, eu creo que, volvo a repetilo, eu creo que coa situación coa que se daba, cos datos que se contaba, eu creo que o fixemos razonablemente ben. E se nos compara, volvo a dicilo, co resto da comarca e todo eso, eu creo que o fixemos moi ben. Moi ben. Como todo mellorable, por suposto, non? Pero, se me permite, a mí gustaríame tamén aclarar outras duas cuestións que se comentaron aquí tamén, non? Bueno, en primeiro lugar é o tema dos impostos. Eu dixen sempre que moitas veces os políticos que están gobernando teñen unha certa tendencia a falar solo do gasto, solo falando do gasto, onde vas a meter os cartos, onde vas a gastar, que vas a facer, se vas a asfaltar, se vas a poñer puntos de luz. A mí non, a mí me gusta falar tamén dos ingresos, porque para poder facer un gasto é necesario un ingreso, é necesario saber cantos van a ser os teus ingresos e como os vas a conseguir, non? Iso para min é un tema moi importante, e eu non renuncio a que os precios públicos, as tasas e os impostos tamén é algo sobre o que hai que actuar, non? Non é nada sorprendente. Quero dicir, o que si eu defendo é que iso ten que facerse dunha maneira progresiva e que teñen que existir bonificacións. Por iso eu digo que os presupostos de Narón teñen unha forte carga social, porque no que se refire ás tasas e aos precios públicos, quen ten capacidade de pagar, vai a pagar. E quen non ten capacidade de pagar vai a verse bonificado. Claro que sí. Por que lle vou a bonificar eu unha tasa ou un precio público a unha persona que ten a capacidade de pagala? Eu entendo que non. E por outro lado, en Narón, eu creo que non se subeu ningún imposto. Subíronse tasas e precios públicos. Impostos que eu recorde ningún. O mellor me equivoco, pero eu creo que non se subeu ningún imposto. Hai que saber a diferencia entre o que é un imposto, un precio e unha tasa, non? En todo caso, o único imposto que se solicitou por parte da oposición, concretamente polo Partido Popular, que se baixara foi o IBI, que baixáramos o coeficiente. Pero fixe usted que casualidade, que voltas da vida, verdad? O primeiro que fixo Rajoy
ao chegar ao poder, foi subir o IBI. Mire usted que cousa tan curiosa. Pero non só subeu o IBI, que podía haber subido o IBI, por certo, cuestión que a mí me parece grave, porque é unha interferencia nunha decisión que lle compete aos municipios. É dicir, hai unha administración superior que está entrando nas nosas competencias. Pero fixe usted, incluso no caso de que nosotros hubiéramos atendido a petición que se nos facía, no Boletín Oficial do Estado do día 31 de decembro xa nos dice que non podía ser. Que incluso se o hubiéramos baixado, teríamos que aplicar os incrementos que eles agora nos indican, tendo en conta o do ano 2011. É dicir, que incluso esas contradicións que ten o Partido Popular, non de decir unha cousa en un sitio e outra cousa en outra. Ben, endevedamento. É verdade, Tiene que ir finalizando, sí, é verdade que o noso préstamo, porque nos entendo medra. Nosotros pasamos de 1.500.000 euros o ano pasado a 1.750.000 este ano. É verdade? Sí que é verdade. Son 250.000 euros que veñen desa parte. Bueno, pero tamén é verdade que o endevedamento do Concello de Narón é do 53%. Temos límite hasta o 125%. Hasta o 125, e hai concellos que o superan, e decir que Narón en ese aspecto está razonablemente ben. Pero eu quero dar outro dato. Sí que é verdade que pedimos 1.750.000, pero tamén é verdade que este mesmo ano vamos a amortizar máis de 2 millóns de euros. É dicir, que estamos amortizando máis deuda da que estamos solicitando. Ese dato tamén hai que decilo. É dicir, é verdade que este ano pedimos un préstamo por 1.750.000. É verdade. Pero tamén é verdade que no apartado, eso no apartado de ingresos, pero tamén é verdade que no apartado de gastos estamos amortizando máis de 2 millóns de euros. Por lo tanto, estamos amortizando máis do que estamos solicitando, non? Por lo tanto, eu creo que, volvo a decirlo, é un presuposto pois bastante riguroso, non? Eu creo que é bastante riguroso. E con estas tres pequenas aclaracións, eu creo que queda pois aínda máis claro para os que nos están vendo e escoitando estos puntos, ¿no? Bueno, hablando de impuestos, entre los asuntos que ha comentado el señor Villamar, el Partido Popular, como ha dicho el señor de Santiago, insistía en que se podía hacer unos presupuestos sin subir los impuestos, ¿no? Sí, nosotros apostamos por un mayor rigor presupuestario. Vamos a ver. Comentaba el señor Villamar, bueno, por ejemplo, que se hicieron tarde, entre otras cosas, porque se desconocen las transferencias corrientes, pero que también se desconocen a fecha de hoy. Y reconozco que se han hecho tarde, pero sí mejor que otras veces, cuando los hacía solamente Terra Galega. Los presupuestos se han hecho mejor que otras veces, pero no como nos hubiera gustado a nosotros que se hubieran hecho. Presupuestos sociales, bueno, yo lo pongo en duda que sean presupuestos sociales. ¿Igual son los que tienen que ser? Puede ser, pero por ejemplo, si vemos lo que es el incremento de los gastos, el porcentaje de incremento, lo que más aumenta de incremento de gastos es la deuda pública, que aumenta un 11,4%. Y si ordenamos todo el incremento de gastos, vemos que el primer gasto social que se incrementa aparece en el número 8, que es la atención a mayores y a dependientes. Son 1.300.000 euros, de los cuales aporta la mitad por la Xunta de Galicia. Luego siguen ya en el 11 el sociocomunitario, en el 16 en Sino. Quiero decir, ¿que es posible que tenga que ser así? Puede ser, pero no es cierto que sean tan sociales como se quiere hacer creer. Cuando, por ejemplo, los presupuestos de la Xunta de Galicia, de cada 4 euros, 3 son para servicios sociales. Respecto al IBI, bien, habla el señor Villamar del 31 de diciembre, es cierto, hace 12 días, pero estos presupuestos se hicieron antes, cuando esto se desconocía. Y nosotros, en el Partido Popular de Narón, somos muy claros. Hemos propuesto desde un principio no subir el IBI. El IBI, la gente lo conocemos por contribución, es un impuesto que grava a todos los vecinos. Y todos han visto en sus recibos de este año cómo se ha aumentado. Y ha aumentado en 1 millón de euros. Ha aumentado el IBI. Narón ha recaudado este año 1 millón de euros de contribución. Nosotros proponíamos en su momento, como dice el señor Villamar, que se ajustara y que se disminuyera lo que es el porcentaje que el ayuntamiento recauda sobre el IBI. Hablábamos del endeudamiento. Es cierto que el máximo permitido, ya sería el tope, es 125% y que Narón está en un 53%. Pero también es cierto que hace muy pocos años estaba mucho menos endeudado. Narón era el municipio hace pocos años más saneado financieramente, y en los últimos 2 o 3 años, coincidiendo con el gobierno del señor Blanco, ha aumentado de forma exponencial este endeudamiento. Y por último, también quería comentar lo del préstamo, es decir, se va a amortizar lo que se pide de préstamo. ¿No sería mejor
ya no pedir ese préstamo para no tener que amortizarlo después, porque estamos viendo que en Narón está aumentando de forma exponencial el endeudamiento. O sea, el año pasado estábamos en 2 millones de euros y este año estamos en 3 millones de euros. Y de alguna forma hay que poner coto a este endeudamiento. Y por otra parte, María, comentabas lo de los comedores escolares. Bueno, los comedores escolares son la gestión, si nos leemos el reglamento de comedores, que está reglamentado, que pueda gestionarlos el ayuntamiento. Y la Xunta este año aporta 20 millones de euros más para los comedores escolares. Es decir, que asume sus competencias en ese sentido. 20 millones de euros. No, 20.000, perdón, 20.000. Perdón. Es que pienso en pesetas y me cuesta transformarlo a euros, perdón. Bueno, señora Laporte, non sei se quere hacer referencia a ese asunto. Sí, bueno, eu quería facer un resumen de todo o que estaban falando eles. Bueno, en primeiro lugar, un dos puntos positivos para nós a hora de absternos nos orzamentos pois foi o apoio do incremento das tasas e impostos municipais. Este mesmo exemplo o puxen a outra vez. Os orzamentos, para que os nosos veciños nos entendan, podemos identificalos cunha caixa. Nesa caixa se gasta e cada vez temos menos ingresos. Cando esa caixa se abre, que cartos temos? Cal é a fórmula máxica para que teñamos menos ingresos e máis gastos? A veces hai que tomar decisións pois que verdadeiramente non nos gustan, pero se falamos das tasas e dos impostos, se subiron en proporción ao IPC. Estou de acordo que sería moito mellor non subilos, pero tamén teño que recoñecer, como di Pablo, que os que podemos pagar, pagaremos, pero o incremento das tasas supón que a xente que non pode pagalo non o vai pagar. Se aumentan as bonificacións e para nós eso é primordial. Por eso recalco, era para nós un dos puntos positivos a hora de absternos nos orzamentos. Respecto aos comedores, Miguel, eu non sei se esta cifra é a correcta, non dubido, pero o dos comedores e as escolas infantís non só é deste ano, é de máis anos, e verdadeiramente o normal, o lóxico sería que se a Xunta non quere facerse cargo destas competencias, e destas competencias o noso Concello, pero cun financiamento asociado. Xa está, se elimina o problema, non hai máis que falar. Respecto á débeda, estou de acordo con Miguel que a débeda verdadeiramente sube. Non estamos, como dice Pablo,